Chan, préstame el baño, por favor. Pois esa introducción mal, non xa. Moi boas, hoxe temos un doblete. Imos facer ao pé de 500 km. Facedio con nós. Empezamos. Vamos a dicir cousas que solemos facer no coche nos viaxes de Ailá. Eu, por unanimidade, vou dicir a miña actividade favorita que é dormir. Moitas veces tamén xogamos a xogos. A ver, dicimos unha palabra e vai, veña. 1, 2, 3, coche. Vale. No. 1, 2, 3, portavasos. Mierda! Bueno, ás veces hai, moi poucas veces. Manuel, contanos a túa opinión. É que en verdad imos falando Eva máis eu cando imos falando, porque Tito vai dormindo, Ángela vai dormindo, Manuela non durme, pero cando vai atrás durme tamén, e Xan pois non durme pois porque non pode. Mi opinión es invaluable. O mío coche non me preocupa. O café para nós é unha relixión. Sempre nos gusta tomar o café antes de tocar, sobre todo se son as 11 da mañá. Cada un ten o seu xeito de tomalo. Manuel e eu sempre solemos tomar o café con leite e Xan sempre suele tomar un ristretto. E Tito, bueno, Tito é argentino. Somos Ailá, vimos das terras de Compostela. Traemos uns cantos e uns contos para que escoitedes, para que bailedes e para que cantedes con nós, non vos vades escapar. Entre toxos e carrachas, entre toxos e carrachas, entre toxos e carrachas, miña nai que me matou. Ai la la. Acabamos o primeiro concerto. Nada, moi ben, a verdade é que había xente, había un carballo que daba unha sombra ao público espectacular. A nós tiñamos sombra xa. E nada, imos para o segundo concerto, estábamos arrancando. Vamos a San Sadurniño, a Naraío. E a última vez que toquei ali casi tuvamos que parar o concerto porque anduveron a paus. Ali un tipo que metíase no medio das filas e houve que loitalo e botaron da festa. Poncho. Pasa San Sadurniño. Vou con cuidado. Vale. Vamos a ver. A eso que hai aí chámanlle pastelón. Vale, aquí chámanlle pastelón. Ali chamaríamoslle empanada de xamón e queixo. Pero hai que respetar a nomenclatura dos lugares, porque é o que lle dá xeito ás cousas. Tito, mostra o pastelón. Tarta de jamón y queso. Claro, Tito argentino chámalle tarta. No, pero ti como é? A empanada e a tarta. Empanada la tarta, claro. Que máis? La tarta es la torta. Empanadilla empanada. Dime a dónde vas, niña, dime a dónde vas. Dime a dónde vas, me vai o mozazo, me vai. É un auténtico placer estaros aquí por primeira vez no Festival do Río Castro, neste afamado festival onde tocaron todos estes famosos grupos. Me vai o cantar a miña terra. Dime a dónde vas, dime a dónde, ven aquí a última, como di, dime a dónde vas, dime a dónde vas. Xa acabamos estes dous concertos. Moi interesantes, moi intensos, improvisamos un montón e pasámoslo super bien. Estamos un poquillo cansados, pero o festival este vale moito a pena. Estamos aquí cos amigos da nai de Manuela que nos están dando el menage. De comer deronos un montón. Ángela puxeme a faixa casi fago como unha manga pastelera. Ou por baixo. Son casi as 2 e ainda nos queda unha horiña e cuarto de volta. Próximo en Sada, o día 19, cas nosas queridísimas cantigas agrimos que nos acompañarán. E xa sabedes, para beber non fai falta pasalo ben.